Ola, filliños. Hoxe en Café con Demi estamos aquí co meu taberneiro de confianza, Alberto. É taberneiro, técnico en prevención, estanqueiro e son as persoas que máis vacacións teñen de todo o pueblo, verdad, Alberto? Somos os profeseiros. Bueno, eu non lle quería chamar, pero é verdad, teñen vacacións todo o ano. Entonces, como lle parece pouco jaleo, pouca jarama, dixo el, agora decidiu levar a cabo a través de chance.org reunir unhas firmas para restaurar o museo. Alberto, por que quisestes levar a cabo esta iniciativa? Porque se leu este mes publicado o lista de bens de interés cultural da Xunta, onde sale o Museo de Camelle en 3 partes. Primeiro, a casa, a caseta, que xa se gastou algo de cartos en restaurala, que habrá que están ainda falta de máis. Sí, as esculturas que xa casi non quedan e as pinturas que non quedan nada delas. E como vemos que isto non vai avante, porque unhas persoas decidiron que era un arte efímero, algúns non estamos de acordo con eso, pois vamos juntar firmas para si todo o mundo opina que é ou non é arte efímero, e se pode ou non se pode restaurar. E cantas firmas hai que xuntar, por lo menos? Esperemos a xuntar 500 firmas para poder mandar ás autoridades, a Costas, a Xunta e ao Consello de Camariñas. Pois ojalá xuntemos todas esas firmas, bueno, xuntes, e podamos ver o buque insignia de Camelle restaurado. Bueno, vamos deixar de falar ahora de temas serios, e vonche facer 3 preguntas das nosas, vale? Vale. Alberto, ti se puderas convertir unha actividade en deporte olímpico, ti en cal levaría o ouro? En vela. En vela, por que? Porque estamos toda a noite en vela, é o noso. Non vedes que se queixa? É un protestón, está unha hora no bar e xa se está queixando. Bueno, escuita, e se puderas falar co teu yo del pasado, que 3 cousas lle dirías? Primeiro, non abres un bar, nunca. Segundo, non cambies tanto o traballo e xéntate máis en unha cousa. E terceiro, entra xa porque a Silda e canto antes empeces mellor. Mira, que olor se atrae, pero non che gusta? As papas de millo. Cando iba a casa de miña abuela e facía as papas de millo, aquel olor encantábame. Pero as papas non había Dios que as comer. Sí, pero o olor sí que é rico o olor. Eres chimichurri sí ou no? Siempre chimichurri. Puta parió a dolor. Sí me gusta, como bo gallego. A churrasco de ternera. Adiós.